Hola rapaces, que facedes? Hola Macarena, estábamos buscando un tema para unha reportaxe. El goberno les temos que entregar un traballo para comunicación audiovisual e non se nos ocorre nada interesante. Macarena, coñeces algunha historia que teñan chichan para os traballar sobre ele? Unha historia como que? Eu que sei, algo para sair do paso. Que eu quero probar. Por que non podes a pescada en breve? Iso está moi visto. Un festival de poesía? Demasiado complicado. Xa sei, vos buscades algo tipo a misteriosa historia instituto. Que? Ti coñeces esa historia? A misteriosa historia do instituto. Nunca escoitei falar sobre ela. Solta, Macarena. Ve, pero solta que este edificio, antes de ser o instituto, alá pola década dos 80, foi unha manicomio. E unha das pacientes, chamada Mary Seri, era das máis perigosas. Matou a varios enfermos e ata chegou un día que lle prendeu un hospital. Vaya, non pensei eu que este instituto pudera ser tan interesante. Non é todo. Din que polas noites Mary Seri la recorre os pasillos do instituto buscando algún rolo que matar. Vaya, es boa contando historias de miedo. Ver rapaces, se tiene que ir. Chao. Chao, Macarena. Gracias, hasta luego. ¿Qué queréis? Haz fotocopias de plástico. ¿Qué te parece la historia de Macarena? Boísima, mai, no sé cómo vamos a hacer un trabajo sobre eso. Espera, estás ocurrendo unha idea. Dame miedo cando penso. E se vimos de noite o instituto, eu disfrazame de tola. E ti grabasme a pasar polos corredores. O que? Non tenxe unha falta de fran ningún. Estás tola de remate. Tens unha idea mellor, listo. Está ben, de nada sepa que te diga que é unha mala idea. Total, vos dele igual. Pois xa está. Hoxe, ás 10, na porta. Trae a cámara que hoxe me encargo do resto. Verás como van ser risas, meu. Está ben. Cuidado que cae. ¡Ay! Ya está. ¿Ves? No fue tan difícil. Trouxeche la cámara. Sí, está na maleta. ¿Na maleta? ¿A que tiraste por arriba do muro? Uf, ainda funciona. ¡Ay, qué cabecilla! ¡Vamos! Bravo, e agora como entramos? Tranquilo, eu sempre estou preparada. Roubaches as chaves da cafetería? Non, mañá xa as devolvo. Shhh, non fagas tanto ruido. É que non vexo nada. Pois acende a luz. Está cortada, correndo. Uf, tanta aventura non me fame. Vexe iso, Mónica. Tranquilo, meu, ninguén se vai decatar. ¿Y ahora qué? Ahora empiezo vos. ¿Estás para ahora o de permiso? Ven, explico yo. Tipo está aquí y dale a grabar. Eu disfrazome de tola, pasando por diante da conserxería, cunha lanterna acesa, dicindo...
Mónica, ti viches iso? O que? Oye. Isto si que vou. É a tola, Mónica, é a tola. Vámonos daqui. Ti que dis? Non podemos facer iso. Trae pa cá a cama. Onde vas? Pode ser perigosa. Matou a varios enfermos. Prendeulle o lume ao manicomio. Non te lembras da historia? Shhh, cala, que estou gravando. Macare, que estaba o que? Como é que vai fazer unha broma deste tipo? Que dos, de verdad que vos tamás a mestre que vos contei? Que parriños todos, non me podo creer. Macarena, pensei que me salía o corazón do sitio. Como se che corre facer unha broma deste tipo? Case nos matas do susto. Veña, agarra ese esqueleto, que como nos pillen aquí, imos lá armar boa. Está ben, xa agarro. De todo isto. ¿Quién te va a echar? Ah, tenía seu, vale. No, a ver, cuidado con que faz, ¡Ostras, entra! ¡Caixa! ¿Qué? Vamos que puedo abrir esa puerta. Mira. De Goberre, tenemos que entregar una reportaje para clase de comunicación audiovisual. Que no se nos ocurre nada interesante. Macarena, historia que teña chicha para que vaya sobre ela. Vamos. Tranquilo, meu. Ninguén se mete para cá. Civilidade, debilidade, derrota, silueta, un teatro de sombras, estás a un paso de sombras.